Sabías que os obxetos que nos rodean influen en como pensamos e actuamos? Hoxe presentamos o proxecto Escape. Hoxe falamos con Felipe Criado, director do Incipit. O proxecto Escape é un proxecto de investigación que combina ciencias cognitivas e ciencias humanos-sociales, particularmente neurociencia e arqueoloxía, pero tamén outras, para respostar unha pregunta de investigación importante, que é como o mundo material, e particularmente o mundo material construído polos humanos, é dicir, desde as casas e as paisaxes hasta os obxectos materiais que utilizamos, interacciona cos procesos cognitivos, interacciona coa forma como construímos de feito a nosa mente. O título corto do proxecto é Mentes Materiales, porque esa é a idea precisamente que é fundamental que estamos a estudar e de feito a demostrar. Por eso xa podemos dicir que hai un entrelazamento entre o mundo material e a mente.